isto desde que se fixou a última intervención que foi con un millón de euros na época de, de Currás cando estaba de alcalde aquí non se foi, volveu a ter outra actuación entón isto está en un auténtico abandono xa vedes como están os cierres, como están as portas en fin, que é un, un desastre tal como está todo isto Houve unha época que houve dous anos que houve visitas guiadas o primeiro é un auténtico éxito, o segundo non sabemos por que non nos deron información, aínda que pedimos non nos la deron, e logo deixouse de facer visitas guiadas porque tamén ben vedes como está non merece a pena estando esta situación facer visitas. Bueno, os compostelas non poden ser moi conscientes porque non lle dan a conocer. Eso como principio. E como segundo, se si non son conscientes, nós os veciños si sí somos conscientes. Sabemos o que hai aquí e sabemos tamén o que se devía de facer aquí porque este é un atractivo turístico fenomenal. Non non poñen en valor, pois, bueno, pois, eles sabrán. Son os que teñen os cartos, os que teñen que facer as cousas, e pa eso se les elige para que fagan as cousas ben. Até Te que teñen cartos para esas cousas. Eso é o máis triste, non? Porque sempre andamos detrás dos cartos para facer calcar cousa. E aquí hai cartos, non, non nos queren poñer en, en desarrollo, vamos. Xa nos están aburrindo nos están aburrindo de ir alí, de contarnos mentiras, de, de dicir cousas que logo non, non chegan a desarrollar. Entón, polo tanto, nos vamos a volver nunhas personas pasivas, ao final, sin querer non?